Señoras e señores, moi boas noites, estamos de volta na chave, na nova temporada. Basicamente o noso programa é igual que sempre, esta tertulia que temos na noite dos xoves, onde queremos falar distindidamente de distintos asuntos de actualidade. Vamos introducir algúns cambios ao longo da temporada que xa os irán vendo pouco a pouco, pero o espírito do programa sigue sendo exactamente o mesmo. Imos empezar falando esta noite sobre Ramón Piñeiro. 10 anos sen Ramón Piñeiro, o título do programa que levamos. Ramón Piñeiro xa non é unha persoa popular ou coñecida, sen embargo, calquera que se achegue ao que é a nosa historia, a historia de Galicia, pois desde despois da guerra ata que morreu, ata 1990, pois descobre que é unha persoa fundamental. Bueno, del tense dito que pudo ser o primeiro presidente da autonomía, que era un home que sin el nos explica a historia política galega, e tamén se ten dito posicionamentos contra Piñeiro, é dicir, uns a favor, outros en contra. Ramón Piñeiro é a figura central desde o ano 46-45 ata o seu falecemento. Desto que queremos falar cos nosos convidados esta noite aquí na chave. Comezamos. O mes de agosto pasado fixéronse 10 anos da morte de Ramón Piñeiro, a figura clave da vida política e cultural galega na segunda metade do século XX e, sen embargo, que pouco coñecido é. Houve un tempo en que o galeguismo e o nacionalismo galego e, en certo modo, todas as expresións políticas e culturais xiraban ao redor deste nome. As diferencias estaban entre os que o consideraban o home fundamental. Sen el non se comprendería a historia recente de Galicia, tense dito, e os que pensaban que foi o gran traidor, o home que rompeu coa herdanza republicana e organizativa do galeguismo de Castelao. A biografía de Ramón Piñeiro, como a de todos os galegos, ten un antes e un despois da Guerra Civil. Durante a dictadura de Franco estivo nos cárceles de Alcalá, Llesería e Ocaña. Nos anos 50 encabeza a opción de crear a editorial Galaxia como único modo de resistencia e espallamento do galeguismo ante a represión franquista. Piñeiro pensaba que coa chegada da democracia o protagonismo político en Galicia xiraría ao redor dunha forza democrática cristián, un partido socialista e un partido comunista, como sucedía en toda Europa. O matiz que introducía Piñeiro era que esas forzas xa deberían estar funcionando en Galicia na clandestinidade dirixidas por galeguistas e non desde Madrid. A influencia de Piñeiro esténdese a todo o panorama cultural. Fixo un especial esforzo en demostrar que o galego era unha lingua de cultura, de aí a súa traducción de Heidegger ou a reflexión sobre a saudade. Deputado na primeira legislatura, foi o primeiro presidente do Consello da Cultura Galega. Para falar de Ramón Piñeiro temos a 4 persoas que o coñeceron ben. Está connosco Carlos Casares, escritor, amigo e discípulo de Piñeiro, que está a preparar unha nova biografía de don Ramón. Casares foi deputado na primeira legislatura con Piñeiro e con estoutro convidado, Benxamín Casal, outra das persoas que coñeceu ben a mesa Camilla desde a que Ramón Piñeiro exerceu o seu magisterio. Na inclusión destas persoas como independentes nas listas socialistas xogou un papel fundamental Ceferino Díaz. Deputado no Congreso na actualidade, foi un dos políticos claves na transición e na elaboración do Estatuto de Autonomía de Galicia. Por último, tamén vai participar na tertulia desta noite o catedrático de Ciencia Política Xosé Vilas Nogueira, que une a súa condición de estudioso o ter sido unha testemunha de excepción no que foi a transición democrática en Galicia. Pois aí estábamos na línea de espera que os condenamos aos nosos invitados a estar ali antes de pasar aquí ao plató. Moi boas noites a todos, que non lle dixen. Cal de ustedes foi o primeiro que se sentou na mesa Camilla? Benxamín Casal? No, non, desde logo. Carlos Casares? Supoño que sí. Probablemente. Sí. Sí? Probablemente. Porque usted non estuvo na mesa Camilla, non? Sí, vamos a É moi ver. difícil non poder estar. Estas afirmacións a veces poden ser mal comprendidas, non fun un habitual da mesa Camilla, pero estuve dúas veces, sei. Dúas polo menos, probablemente tamén polo máis, dúas veces. E foi, como eu fixe unha tese sobre o Estatuto de Autonomía de Galicia na Segunda República,
fora a falar con don Ramón Piñeiro. E además don Ramón Piñeiro e don Ramón Martínez López foron tan amables que cando leín esa tesis se asistiron a ela. Entón eu calculo, como esa tesis tuvo un proceso de elaboración interrumpido, etc., eu calculo que debín de estar por na súa mesa por primeira vez hacia o ano 69, por aí sería. E a propósito desto, desta cuestión, pois recibiume coa amabilidade que o caracterizaba, pero por torpeza miña na demanda de información ou por reserva del, non me dou tampouco era un tema particularmente adecuado, porque, claro, Ramón Piñeiro, según el mesmo me contou, no ano 36 tiña 17 anos, tampouco podía recordar moito de antes. Pero estuve un par de veces. O sea, que Casares usted o veterano da mesa. Como era eso da mesa camilla? Porque eu nunca estuve ali, no? Pero recordo de escoitar, no? Que era, físicamente, que era a que veíamos ali antes no reportaxe, sí, no? era ese que apareceu aí, por Deus foi unha delas, eu creo que houve varias. Home, supoño que sí, Pero claro. era iso, era unha camilla que estaba ali no despacho, arrimada a unha parede, era o seu lugar de traballo, entón ali era onde recibía a xente, logo convertiuse nun mito. Eu recordo unha vez que estábamos ali na casa, chegou a muller de Benxamín con Benxamín, e quedou así, este é esa camilla, así como se fora un obxecto de veneración, é dicir, era xa toda unha mitoloxía, positiva e negativa, é dicir, os que pasaban por ali e que a coñecían, pois salían moi contentos, e os que non a coñecían máis que desde fora tiñan a visión de que aquilo era unha especie de centro tenebroso, de decisións oscuras, que nunca foi, por suposto. Pero sí que había sí que era un sitio de influencia, non sei. Eso Bueno, se decía. a influencia de Ramón Piñeiro é unha cousa da que se fala moito, como dice Carlos, pois parece unha influencia así conspirativa e tenebrosa. Bueno, efectivamente, eu creo que tiña influencia Piñeiro, pero tiña a partir do momento en que as persoas que falaban con el e el lles explicaba pois certas cousas, ou a realidade que estaban eles vivindo, mellor, pois convencíos, era moi persuasivo, e era persuasivo sobre todo porque facía un análisis da realidade moi certeiro, e ademais moi prospectivo, porque tiña unha gran intelixencia. Entonces, a partir dos datos que ele estaba recibindo de todas as visitas que iban a velo, e das xentes que o chamaban ou lle escribían, el tiña unha facilidade que para min parecíame extraordinaria de escolmar os datos ponderando cales eran os importantes, os decisivos e cales non eran importantes. Con eses datos importantes, el facía o esquema da realidade e sacaba unha serie de consecuencias dunha maneira razonada, e ante a persoa que estaba ali, pois entendía que efectivamente aquilo era así. Entonces sentíase persuadido por Ramón Piñeiro, e aí estaba a influencia de Piñeiro. A influencia de Piñeiro era fundamentalmente socrática, como se dixéramos. Eu penso que, coincido co que di Benxamín, pero penso que había algo moi particular que se deu con Piñeiro se deu con outro. O sea, Piñeiro era unha persona nun país non informado, super ben informado. O sea, Piñeiro tía toda a información, sobre todo, estou falando no eido da política, tía toda a información, porque Piñeiro recibía pois a persoas que estaban en política nos diferentes campos. E Piñeiro tamizaba esa información e xogaba con esa información, e incluso xogaba, pero xogaba no sentido positivo da palabra. O sea, eu particularmente recordo momentos onde na transmisión de Santo falo con Piñeiro e dou unha información e estou sabendo, xa sin falalo, que Piñeiro vai usar esa información para desatascar algún problema que está habendo. E Piñeiro me pasa a min outra información sin dicirme que me pasa, pero está dando información para que eu actúe en consecuencia. O sea, ele ten unha información privilexiada e os que estamos aí, os que vamos así da mesa camilla, sabemos o que quere Piñeiro. E como sabemos o que quere Piñeiro, non ninguén lle vai consultar nada ou falar de nada que non sabe o que quere Piñeiro, normalmente eu recoño información e transmito información. E esa información ao final vai dando un resultado no que estamos conseguindo. Pero ademais é que o que pasa é que cando ele está facendo estas cousas que estamos dicindo agora, pois ele está pensando nun obxectivo, e o obxectivo claramente é o obxectivo de Galicia, o obxectivo de desenrolo da autonomía, de un asentamento da autonomía, dos partidos políticos en Galicia, de unha operación de aumento da identidade, da conciencia de Galicia, todo eso. O sea, realmente, cando se fala da influencia, parece, algúns queren dar a entender que é a beneficio de Piñeiro.
sempre a influencia que puido exercer Piñeiro sempre foi a beneficio e a prol deses obxectivos. Sí, no, bueno, hai a biografía personal de Piñeiro é ascética, non? En ese sentido é... A súa vida é dunha austeridade, dun ascetismo total. Pero Piñeiro nunca tuvo nada, por lo que eu teño leído, non? Home, cando eu cheguei a Galaxia no ano 80 e tanto xa, non? Pois el ganaba, e eran todos os ingresos que tiña, era, como director de Galaxia ganaba 5.000 pesetas ao mes. Se te podes imaginar. Eu vino por primeira vez sin falar con el, porque teño moi mala memoria, pero algunhas destas cousas, por as razóns que sexa, unha memoria selectiva, como decía don Benxamín antes, a micrófono pechado. Debeu de ser no ano 53. Eu iba con Xosé Manuel Beiras por unha rúa de Santiago e vimos un home así, mal vestido. No ano 53 había moita xente mal vestida, tampouco era como agora. Pero, díxome, Ramón Piñeiro. Foi a primeira vez que eu tuve noticia do, probablemente incluso, non, do nome, si xa tiña noticia, porque eu galeguiceime con Galaxia, gracias a Antón Beiras García, que era primo do meu pai, e era oculista en Vigo e formaba parte do entorno de promoción. Entón, probablemente sonábame xa o nome de Piñeiro, claro. Pero, en cambio, a imaxe física, e era eso, a imaxe sumamente austera, sumamente desnuda de poder e sumamente desnuda de riqueza. Si despois entramos un pouco tomando pé a fundación de Galaxia, que é un dos puntos que no mundo do nacionalismo e do galeguismo se ten discutido moito, non? Sobre a influencia de Piñeiro, que é a opción de fundar Galaxia, e de alguna maneira que se interpreta como un abandono da acción política, non? Eso saben que é un debate que se cadra ahora sona extraño, pero que tuvo importancia e sobre todo vitalidade durante moitos anos, non? Non sei se don Carlos... Sí, é dicir, en realidade esa foi unha das grandes mentiras que se contaron neste país, eu creo que dunha maneira interesada, porque é evidente que Piñeiro mantivo a actividade política nas clandestinidade hasta a morte de Franco. En realidade, el tiña que estar naquela famosa reunión que se celebrou na Rúa do Segre, na calle do Segre en Madrid, no chalé de Antonio García López, que era aquel personaxe que xogou un papel un pouco misterioso e raro cos militares na transición. Incluso un día, estando Piñeiro nunha reunión en Madrid con Antonio García López, a que asistía xente de toda España, catalás, vascos e galegos, ao a rematar a reunión, contoume Piñeiro que García López lle dixo, bueno, ahora quero leválos a conocer a un militar, cousa que non lles chamou a atención porque Antonio García López era amigo de Diz Alegría, de Gutiérrez Mellado, de Soteras Casamayor, que eran aqueles militares que xogaron un papel moi importante na última etapa do franquismo. E entonces levounos a un piso e tocaron o timbre e abriu un militar e era Alonso Vega. E entonces eles pensaron que aquilo era unha especie de encerrona, ainda que Alonso Vega xa non era ministro. E entonces a conversa, tal como contou Piñeiro, foi moi divertida porque Antonio García López, que era así moi pouco inhibido, non? Díxolle, bueno, pois vengo aquí con estos amigos que están na reunión de socialistas de toda España. Entonces Alonso Vega díxolle, e lo sabe la policía. Bueno, quero dicir que Antonio García López que xogou un papel extraño na transición, pero eu creo que positivo, non? Tiña moi boa relación con Piñeiro. E Piñeiro tiña que estar na célebre reunión da calle do Segre Madrid, onde caeu toda a oposición, onde tuveron a Felipe González, non a don Joaquín Ruiz Jiménez, porque esperaron a que saíra para facer a detención, pero a Dionisio Ridruejo, por exemplo, toda aquela xente. Eso, en esa reunión tiña que estar Piñeiro, o sea, que el mantivo a actividade da clandestinidade hasta a morte de Franco, e ao mesmo tempo, bueno, pois o labor ao frente de Galaxia. Por tanto, foron simultáneos os dous, é dicir, el nunca abandonou a política na clandestinidade, nunca, en todo o franquismo. Pero por que se deciden por Galaxia e non por remontar o Partido Galeguista? Non son dúas asociacións antagónicas. A primeira cuestión, había un valeiro na recuperación da identidade cultural deste país que había que encher, e o seu proxecto Galaxia. E aparte disso, normalmente está o campo político, pero non son dúas cuestións contrapostas. Porque se fai isto, non fai isto. Porque, eu diría en positivo, faise Galaxia, que significa un fito, digamos, na recuperación da identidade cultural deste país.
e despois está o tema político, pero non son cuestións contrapostas, non, faise Galaxia, non, faise Galaxia. E outro campo, además, hai unha cuestión, que no campo da política, no país non hai solamente Piñeiro, hai moita gente que facer política neste país, o sea, non se pode dicir, non, como se fai Galaxia, non se fai outra cosa, non, mira, faise Galaxia, porque é necesario facer Galaxia, e porque además hai unha cuestión, tamén hai que ter, os tempos en política son fundamentais, igual hai momentos donde ti colles de que facer política igual a través de facer cultura. Non, é que non todo, a política non é simplemente activismo, hai momentos para a política, sobre todo na transición, que o problema que está é que nestes momentos pois non temos memoria histórica, non recordamos a transición, non recordamos o difícil que facer as cousas nese momento. O sea, para mí facer Galaxia nestes momentos, eu normalmente son moi neno nese tema, e conozco Galaxia un pouco polos froitos, non no nacemento, é facer política. Porque non é un feito neutro, facer política cultural en galego neses anos, non é unha cuestión, é unha aposta política. Oye, eu normalmente empezo a falar galego, empezo a escribir en galego, a clase en galego, como protesta. O sea, eso non era legal. O sea, había problemas. O libro en galego non é digamos, non é, bueno, base o camiño fácil, non. Aquilo é un momento difícil, llego medio a facer política. E hai máis campos para facer política, pero penso que ese era un campo de facer política. E ademais hai un dato moi importante, é dicir, que o ano 50 é un momento en que toda a oposición ao franquismo está absolutamente desorientada porque non hai plans, é dicir, hai un primeiro plan que é a restauración da República apoiado aos americanos, fallou, fracasa cando os americanos pactan con Franco, e hai un segundo plan no que Piñeiro participou, polo menos informándose, que é a restauración da monarquía democrática a través de Don Juan, que fracasa que a entrevista de Franco con Don Juan no Azor. En ese momento toda a oposición queda sin plans, é dicir, hai que tirar a Franco, pero xa todo o mundo dá por feito de que sin apoio internacional, nin para restaurar a República, nin para traer a democracia parlamentaria, a monarquía parlamentaria, está todo a expensas do que dure Franco, ou que se produza algún tipo de catequismo interior. Entón, claro, o galeguismo, que era moi pouquiña xente, claro, cando falamos do galeguismo, estamos falando de 2, 3 dúcias de persoas, non máis. Entón, aí, Piñeiro, con moi bo criterio, dice, bueno, o Partido Comunista e estas forzas que teñen unha gran organización poden queimar efectivos, incluso pode ser parte da súa estrategia política, ¿no? Crear unha especie de mártires, de referencias, pero un partido de 2 dúcias de persoas, si queima o pouco que ten, queima o seu capital e o seu futuro. Por outro lado, había unha parte moi importante dos galeguistas que se sobreviviran á guerra que estaban dispostos a participar nunha actividade legal, como podía ser un editorial, pero había moitos menos que estaban dispostos a xogar un papel nunha actividade clandestina. Entonces, a creación de Galaxia coincide con todos estes factores que creo que son importantes para entenderlo. É que eu creo que cando se fala da traición de Ramón Piñeiro do Partido Galeguista, esquécese o que están dicindo Casares e Ceferino, que houbo unha actividade política clandestina, pero ademais esquécese outra cousa importantísima, que o que era o Partido Galeguista durante a República. O Partido Galeguista era unha forza moi pequena, realmente hai que darse conta que non foi ás eleccións nunca por si só, sempre foi, os seus diputados saíron noutras listas, por lo tanto era moi feble, e despois, ademais, foi un dos partidos máis atacados pola represión. En proporción á militancia, o partido máis atacado pola represión foi o Partido Galeguista. Por tanto, quedou moi diezmado, pois había pouca xente con medo, naturalmente, pero é que despois, se pensamos tamén na actividade de outros partidos na clandestinidade, se exceptuamos o Partido Comunista, que ademais tiña unha actividade política e militar, tamén ao mesmo tempo, guerrilleira, pois se exceptuamos o Partido Comunista, realmente non había actividade así visible, forte, non había actividade en Galicia, eso é evidente. Por lo tanto, pensar que da actividade clandestina do Partido Galeguista podía salir na transición unha gran forza política, eu creo que é absolutamente utópico e ahistórico. Realmente, eu creo que a vía que se buscou estáse vendo a eficacia da vía que se buscou da creación de Galaxia, porque Vilas acaba de decirlo hai un momento, Ceferino tamén, e eu podo decirlo agora, somos todos fillos, o noso galeguismo é fillo de Galaxia. Todos nós bebemos de Galaxia e nacemos o galeguismo por Galaxia. E como a nós, centos de miles de votantes que hoxe votan partidos galeguistas e nacionalistas son fillos de esa Galaxia. Porque se non houbera habido Galaxia, había unha rachadura total co que era o noso pasado, coa nosa cultura, e os rapaces que nacemos despois, que non coñecemos a guerra e que nacemos despois,
non teríamos absolutamente coñecemento ningún de quen era Castelao, de quen era Curros, de quen era ninguén, porque non se podía ler máis que a Rosalía, era o único que se podía ler. Bueno, eu quero dicir unha cousa. Nos anos, aproximadamente no quinquenio inmediatamente anterior á restauración da democracia, eu estaba en posicións e organizacións políticas que criticaban a opción culturalista, non? Entón, se non o dixera, podería parecer que intento aquí, pois, concurrir a unha ceremonia xustificada, pero de meramente louvatoria. O que sí, podo decir que, claro, aquelo reflexábase ou refletíase máis de modo informal, non é que fosen posicións oficiais. Eu tuve a sorte, desde a miña perspectiva de hoxe, de non participar nunca, eu non escribín nunca unha sola letra contra Ramón Piñeiro, nin como ideólogo que a veces fixen do grupo aquel, e por tanto anónimo, nin públicamente, nin participei en operacións bastante lamentables como a que se protagonizou cando a súa candidatura xa despois ao Parlamento, non? Con unhas recollidas de firmas bastante penosas. E algunhas das discusións que tuven, e que claro, se estuvesen aquí aquelas persoas podería citar con quen, pero non estando, non é elegante, foron precisamente a propósito de Ramón Piñeiro, e non por razón de amizade personal, porque o meu coñecemento era moi esporádico, moi distante. Moi distante non no sentido de hostilidade, senón no sentido de falta de intimidade. Pero eu nunca acertei a ver a incompatibilidade, como sei que dixo moi ben Ceferino, ou se non, se me equivoco, algún dos outros contertulios, a incompatibilidade entre a empresa cultural de Galaxia e despois da revista Grial e unha liña política calquera, onde había varias posibles. E incluso algunha vez con un colega de partido, un compañeiro relativamente intelectual, minimizou unha comparación con outra cousa que non ven agora ao conto, a empresa cultural de Galaxia de un modo disparatado que solo o sectarismo explicaba. Entón, quero decir isto no sentido de que non é que eu entón fose piñeirista nese sentido de apostar por unha vía cultural, pero tampouco era antipiñeirista no sentido sectario de excluir eso. E había, como sei que dixeron algúns de vostedes, ou polo menos insinuaron, había un certo enemistade ad hominem por parte de algúns dos antipiñeiristas, por decirlo así, cualificados, porque outras persoas que están en posicións políticas, tamén nacionalistas, pero tamén moi diferentes, en cambio se lles perdoaba todo. Pero, mire, Vilas, eu chego á universidade neste quinquenio, antes do 75, non? E, bueno, pues, por biografía, por circunstancias, uno se move en ambientes máis radicais, e entonces a imaxe que se nos dá de Piñeiro é que Piñeiro era da CIA, que tiña contacto directo coa... Nos éramos moi radicais, sobre tamén as cousas como son. Éramos 4, estamos contando ao público. Hoxe nos están escoitando, bueno, miles de personas máis do que eran os debates da Facultade Económica, que conocen o señor Díaz, non? E o señor Vilas, non? Pero Piñeiro era da CIA, e Piñeiro tiña relación directa coa embaixada americana. Ustedes se acordan destas cousas, igual que a min, non? Bueno, nós cando éramos diputados no Parlamento, unha vez chegou un anónimo que viña, pois, ademais dun persoeiro do PSOE, propiamente, en no que se acusaba que Piñeiro era da CIA e que, bueno, nós tamén éramos un pouco acólitos da CIA, non? Estas cousas hoxe dan risa, pero daquela non daban tanta risa. O que pasa é que este país sempre tuvo tendencia, este país fa un sentido amplo, a buscar un enemigo exterior que justificara moitas cousas. E eu penso que, bueno, que Piñeiro pois, foi, para moitos de nós, unha personaxe importante, clave na política galega, incluso na nosa vida,
e para outra xente pois era o demo que había que combatir, e como non había os argumentos, é que hai unha descalificación facilísima naquele momento dentro da esquerda, este lo hacía, era un elemento xa tribuno, cuidadiño con él, pero era descalificación onde non hai outra cousa. Eu penso que ese tipo de son anécdotas que normalmente, eu penso que non, en verdade, salvo pois esas persoas máis ou menos felices que o creen todo, pois ninguén cree ese tipo de cousas, entendes? Ninguén cree ese tipo de cousas. Bueno, Son o que argumentos acabas de decir eu creo que é certo, o sea, o que revelaba é a falta de argumentos e de razóns que tiñan estes para descalificar unha determinada liña política, pois claro, había que utilizar o argumento ad hominem para poder descalificalo, porque non tiñan outros argumentos, non? Pero había xente, claro, entre, home, na facultade, os rapaces que acaban de chegar á facultade, pois creían. De todas maneiras, hai unha cuestión que non sei se compartides, pero unha gran parte das críticas a Piñeiro veñen daquelas persoas que renegan de Piñeiro porque Piñeiro non traballou para a súa causa. O sea, Piñeiro era tan malo, que como non traballou para min, é malísimo. O sea, pero normalmente, o sea, os reproches a Piñeiro veñen de non traballar para unha causa. O sea, normalmente que ocorre? O nacionalismo. Os sectores do nacionalismo que lle reprochan a Piñeiro é por que Piñeiro non traballou para nós? Eso é a crítica. E como non traballou para nós, acaba sendo un traidor, acaba sendo... Quer dizer, non se valora, o sea, é que pénsase que, o sea, Piñeiro, pola súa trayectoria, tiña que haber traballado para o nacionalismo. Como non o fai, é un traidor, para algunhas persoas. Pero non se valora, o sea, que se fai neste país? O sea, como se fai a transición neste país? Como chegamos á democracia? Como chegamos á autonomía? Eso non hai valoración. Nestes momentos, todo o mundo para a autonomía é estupenda para todos. Para uns é un final, para outros é un punto, digamos, de partida. Un final para casi todos xa. Bueno, pois non era así fai 15 anos, non era así fai 20 anos. E os que, de alguna maneira, fai 20 anos, e hoxe aplauden a autonomía, estaban contra a autonomía, estaban contra Piñeiro, porque Piñeiro estaba a favor da autonomía. E Piñeiro está a favor dunha determinada autonomía que se consigue no momento, e que non la regala, senón que é un tema complexo e no que hai que xogar, digamos, con habilidade. Pois ben, aí Piñeiro xoga a favor dunha opción. E ese tema é o que se critica, non? Porque había que ir máis aló. Bueno, de todo eso sin dúbida é certo. De todos modos, pode que contribuya a suavizar esa imaxe tan negativa, ter en conta algo que a mí me parece incontestable. Que en finais dos 60 e principios dos 70, o nacionalismo galego, sobre todo na vertiente máis radical, nada máis radical, pódese decir que é unha manifestación do complexo de Edipo, se se quer decir así pretenciosamente, que está contra os pais. Unha das peculiaridades do nacionalismo galego desa época é que fai unha cesura, unha ruptura coa xeneración anterior, que como dixo vostede moi ben, xa tampouco había tantos supervivientes, isto vese moi ben, cando compre buscar un presidente preautonómico, home, non é que estuveramos moi sobrados de persoeiros para eso, pero podía haber algún un pouco máis acaído que o que se buscou, ou polo menos intentar. Entón, nese sentido, polo menos eu fágome a idea esa ou a ilusión que nesta perspectiva máis radical do nacionalismo galego dos anos 60 e 70, antes da restauración da democracia, o síndrome antipiñeiro era unha manifestación particular de un síndrome máis xeralizado. E claro, como a legitimación era moi marxista, algúns casos marxista-leninista, noutros marxista non se sabe que, don Ramón resultaba pouco encaixable. Entón, ao mellor eso, non? Que, por certo, non quero trivializar a conversa, pero cando eu estuve na mesa camilla, había un armario ali, con unhas portas de vidro, onde estaban os libros. Eu acórdome solo de ver un libro, porque claro, era gordo, eran 4 tomos, a estética de Lukács,
que estaba ali posta. É do libro que me acordo. De modo que si entón houbéramos ido, algúns xa deixamos de ser, outros siguen sendo, menos sectarios, esa posibilidade de establecer algunha ponte houbera eventualmente tido fortuna e sobre todo esa comprensión de que, como dixeron algún de vostedes, naqueles momentos a empresa cultural sempre, as empresas culturais sempre teñen unha proxección política, pero en algúns momentos máis caracterizadamente. Que hai esa época onde un pouco se asenta a teoría de galeguización do espectro político de Piñeiro, non? E un pouco desde o PSOE, PSG, foron os que máis claro tiveron eso, ustedes, non? Bueno, aquí hai, normalmente remontome a un momento que me parece importante, que é o nacemento da autonomía. Eu penso que aí hai algo que compartimos, postos que estamos aquí, o tema... O sea, hai un momento que este país ten que conocer que a autonomía neste país nace con moi pouca forza. Nace con moi pouca forza. A autonomía é unha conquista dunha minoría do país. O sea, de feito, cando hai un referéndum, hai unha moi cativa participación. O país está ao marxe, o sea, a política vai por diante, digamos, do sentimento de país. Non é o tema de Cataluña, non é o tema de outros lugares, aquí incluso non houve un referéndum de pedir autonomía, sino que a autonomía nos ven un pouco otorgada por as elites políticas que normalmente pues, traballan nese campo. Logo, que ocurre? Que hai un risco enorme de que a autonomía se asente sobre esas bases tan febles. E hai unha idea que compartimos, en principio, algúns da dirección naquele momento, mayoritaria da dirección do PSDG, que é dicir, bueno, nós temos que intentar impulsar a autonomía dentro do Parlamento, de que hai ese Parlamento un Parlamento diferente. Un Parlamento diferente que represente un pouco ao país, a un país diferente do que somos os partidos políticos para que nazca con unha certa forza, para que teña credibilidade. E aí comenzan as conversas con Ramón Piñeiro para ir metendo nas listas a persoas independentes que de alguna maneira simbolicen un país máis aberto. E aí é onde pues, entra Carlos, porque as conversas, curiosamente, non sei se estou dando un segredo, o sea, son a través de Piñeiro, o sea, non é con Carlos, non é Carlos Pessoa. Carlos está aí representando pois unha idea e demais e tal, está Benxamín e demais. E a última hora, pois atrevémonos co propio Piñeiro, que non, Piñeiro era Piñeiro, quen lle vai a decir a Piñeiro? O sea, Piñeiro normalmente nunca pensamos que Piñeiro, pois, aceptara. É dicir, a Piñeiro era o que pedíamos consello para decir a quen podemos ir tal cual. Pero a idea era esa. E tamén había outra cuestión que me esquecía. Tamén había, no país, estaría unha semente, que era unha semente que o presentador acaba de presentar, que é unha semente perigosa, que era a semente de dividir o país entre bons e malos. Entre bons e malos. Entre nacionalistas e españolistas. E esa semente era unha semente perigosa. Estamos vendo xe noutros países do Estado, unha semente moi perigosa. E había que ser valentes para xogar, para romper esa dicotomía e xogar do lado, digamos, cos socialistas. Porque eso implicaba romper a dicotomía. O sea, nos apostamos por romper a dicotomía, pero había persoas que se prestaban a ese xogo, que era un xogo difícil, porque había moita forza intentando impoñer ese falso enfrentamento uns contra os outros. Logo, que ocorre? Que Ramón Piñeiro entende toda esa cuestión e de alguna maneira pues, comparte esa idea e é o que dá lugar a que nós, no medio Parlamento de Galicia, vayamos nunha lista con 4 persoas independentes, con criterio claramente independente e sabendo de que a autonomía, os primeiros 4 anos, hai que facer cousas diferentes da loita normal entre partidos políticos. E por iso penso que a primeira, digamos, a primeira legislatura, se a miramos un pouco a nivel de realidades do que se fixo, é completamente diferente. E penso que se cumple. O sea, eu, dende un partido político, e aquí persoas que non estaban dende a súa independencia, eu penso que se cumpliu. Que hai cousas que non se houberan podido facer, se non chega a ser, porque aquela era unha legislatura diferente, con persoas diferentes que rompían a dicotomía de enfrentamento entre partidos. E tamén outra cousa, rompeuse para sempre, desde aquelas neste país, a dicotomía entre nacionalistas e españolistas. E agora pues, podemos ser máis ou menos non sei que, pero xa non existe a cuestión de excluir o país en dous. E penso que eso foi posible porque había unha figura, digamos, como Ramón Piñeiro, que era a ponte entre moitas cuestións.
Mira, Ramón, eu teño oído contar a Ramón Piñeiro que cando era o referéndum do estatuto, eles eran un grupo de rapaces, ele era da Mocedade Galeguista, do Estatuto 36. Antes do estatuto de 36, que repartían uns folletos da autonomía pola rúa. Dice que pois a maior parte da xente tirábanos a cara e insultábanos. O sea, había un rexeito enorme á autonomía e ele tiña ese recordo, claro, e polo tanto quería que era a debilidade que se estaba vendo despois aínda despois da transición, despois do 77. Polo tanto, esa debilidade non quería que se volvera a repetir. E eu recordo tamén oírlle decir, decía, claro, trátase de decir, os catalás e os vascos ponse moito como exemplo, pero os catalás e os vascos teñen un país que exixe autonomía. Nos necesitamos, decía Ramón, necesitamos autonomía e as institucións autonómicas para facer con elas o país. E efectivamente así está sucedendo, que as propias institucións autonómicas poden facer o país, pero antes houbo que crear eso firmemente e crealo, pois, creando, e eu creo que o que foi, o que dice Ceferino, eu coincido totalmente a primeira legislatura como algo diferente, pero é que se creou un espacio común no que podemos vivir todos. Ese espacio común no que hai unha serie de cousas que xa non se discuten neste país, que son precisamente as que nos fan galegos, as que nos dicen a nosa identidade. E eu creo que é moi importante, ter un espacio común no que aí se poden plantexar discrepancias dentro dese espacio común. E quenes eran naquela época os interlocutores galeguistas na UCD ou se existían ou na Alianza Popular daquela? Ou isto se quedou en eso, na inclusión dos cantos? Sí, existían. Hai unha cuestión, o sea, Carlos... Si quere contalo, pode contalo, non? Pero non existía, o sea, de feito, por exemplo, na conversa do estatuto, na tramitación do estatuto, eu estuve en Madrid durante 3 meses, falaba con Piñeiro, cando viña aquí e tal, pero Piñeiro tamén falaba con Pío Cabanillas, Piñeiro falaba con que foi reitor de Santiago, con Suárez Núñez, Piñeiro falaba con Rosón, Piñeiro falaba tamén con Meilán, quer dizer, Piñeiro tiña, con Quintás, que Piñeiro tiña, digamos, unha rede, normalmente ese nivel, primeira cuestión, Piñeiro tiña unha ventaxa, que a súa porta chamaba moita xente, e en consecuencia filtraba moi ben a información, e a cada un máis ou menos, había persoas con capacidade de decisión cos que Piñeiro falaba máis, e había outras persoas que únicamente recollía información e transmitía esa información, o sea, pero Piñeiro tiña interlocución seria. E además hai unha cuestión tamén, que Piñeiro tiña nese tema, era importante, interlocución con catalás e vascos, directa. E despois que era unha persona tan discreta que te podías fiar sempre absolutamente dele. Sí, que nunca ninguén tiña medo. Eu recordo cando se tratou o tema aquel da renegociación do estatuto, que era un tema delicadísimo, porque era moi difícil de resolver despois do empantanamento aquel no que se metera. Os xuristas podernos informar, digamos, do que fixemos. Que se fai agora 20 anos. A famosa transitoria... No, despois a reforma. Despois a reforma. Entón, nese momento, Adolfo Suárez veu a Galicia, estableceuse ali en San Vicente do Mar, entonces envioulle un recado a Piñeiro para falar con el dese tema, porque a Adolfo Suárez, ao entorno do UCD, decíalle que o tema do estatuto estaba resolto. Pero eso era un momento en que o estatuto estaba parado, no sentido de que... Vamos a ver, para recordar aos ointes, o estatuto se aproba en comisión, non? O estatuto está aprobado no Parlamento, xa aprobado, o sea que... e para ir a referéndum, pero está de tal maneira de que no Parlamento, o sea, sale cos votos do UCD e todo o mundo en contra. Logo o goberno se atreve a leválo a referéndum. E ese é o momento... E hai un dato que Ceferino debe conocer ben, porque foi protagonista. Hai un momento en que Pérez Llorca e Alfonso Guerra pactan, é dicir, rebaixar o teito autonómico a partir de Galicia. É dicir, co medo que lles produce que todas as autonomías empecen a reclamar o teito competencial de Cataluña e do País Vasco, dicen, bueno, como Galicia Nacionalidade Histórica, que tivo xa estatuto votado no 36, ninguén pode reclamar máis que o nivel de competencial de Galicia. Entón, como o CD dominaba en Galicia e o PSOE dominaba en Andalucía, pois puxéronse de acordo entre Pérez Llorca e Guerra e dice, bueno, rebaixamos o teito en Galicia, que é nacionalidade histórica, a continuación ven o referéndum andaluz e ninguén pode reclamar
que ninguna autonomía poda ter máis competencias que a galega. Iso dinamitaron os socialistas galegos, a xente olvidouse que Paco Vázquez en aquel momento xogou un papel importante, ainda que despois tuvo xa unha imaxe distinta, en aquel momento xogou un papel importante, o propio Ceferino que está aquí conoce todo moi ben iso, non? Bueno, entonces, como consecuencia dese pacto, efectivamente, introdúcese aquela cele transitoria, non sei segunda, se era terceira, que en realidad invalidaba todo o nivel de competencias do estatuto, deixaba máis do goberno. Aproba o estatuto, e ese estatuto é rechazado por todo o mundo, excepto por o CD. Pero está aprobado. Entonces aí, claro, é dicir, a idea de sacar adiante un estatuto con todos os referendos de tipo legal parlamentario que tiña, pero sin apoio das forzas políticas, excepto de unha, que era o UCD, era un disparate. E aí é donde Piñeiro empeza a xogar un papel importante, falando cos socialistas, falando con o UCD, e é cando Adolfo Suárez quere coñecer un pouco a opinión dele. Primeiro, perdona, sí. Primeiro creo que o primeiro labor que foi Piñeiro foi convencer de que era un disparate, precisamente. Isto que dice que agora parece clarísimo, pero naquele momento non parecía. Ramón Piñeiro convenceu de que era un disparate que se pudera aprobar así. Ainda que había moita xente dentro do UCD que decía, bueno, a maioría nos aprobámoslo, claro, e xa a está. filosofía do UCD era, nós temos a maioría, claro, e polo tanto isto apróbase. E Adolfo Suárez foi cando quixo falar con Ramón Piñeiro, e fixo a invitación a través de Suárez Núñez, que entonces era o diputado ou senador, non recordo. Entonces Suárez Núñez foi ver a Piñeiro a casa e dixo, mira, pois está Adolfo Suárez aquí, quere falar contigo, quere falar deste tema, e entonces Piñeiro, con aquel cuidado exquisito que puña, ele en aquel momento estaba negociando cos socialistas, estaba negociando a posibilidade de resolver aquela situación que políticamente era un disparate. E entonces, por medo a que si se filtraba a entrevista del con Adolfo Suárez, os socialistas se sentiran traicionados, pois el foi exquisito. Dixo, bueno, mira, eu neste momento estou xogando un papel de mediador importante e iso é moito máis importante que a entrevista miña con Adolfo Suárez. Polo tanto, eu non debo acudir a esa entrevista, aínda que eu podo transmitirche a ti o que creo sobre este problema, que é un problema grave, e o que lle podes dicir a Adolfo Suárez, que é o mesmo que eu lle diría se o vira. E entón, efectivamente, transmitiulle a Adolfo Suárez a través de Suárez Núñez esta idea, mira, non podedes sacar vos o estatuto sós adiante porque numéricamente legalmente tedes toda a legitimidade, tal, pero isto políticamente sería un error moi grave. E a partir de aí consíguese, e aí é cando naceu Realidade Galega, a famosa Realidade Galega, consíguese algo absolutamente insólito no panorama parlamentario español, que é devolver un estatuto que xa está aprobado. Inventaron a través de González Casanova, non recordo quen máis, hai unha fórmula extrañísima, é un estatuto aprobado, devolvese ao Parlamento para reformalo. E a comisión, pois, cambia... Pois isto hubiera sido imposible sin a mediación de... Usted está contando a xénesis do que se chamaron os pactos do Hostal, Sí. que se fan agora Sí, en, non sei cando, pero, bueno, 20 anos, Sí. do ano 80, non? Sí. Que, É a xénese donde normalmente se elimina da situación de terceira e se modifica unha serie de aspectos do noso estatuto que o facían inferior de Cataluña e Euskadi, e dice, bueno, vamos a equiparar, e é donde ao final, pois, ese pacto que fai o señor e se leva, digamos, outra vez ás Cortes, o sea, é unha lei que despois de ser aprobada en Corte, aprobada en Corte por segunda vez. É un disparate jurídico, pero que funcionou. E o que fixo foi viabilizar a solución a un problema que senón non teria solución. No, eu quería decir que, como eu non participei en nada deso, como evidencio o meu silencio, sin dúbida este é máis interesante para algún tipo de espectadores, pero mellor para outros máis novos, bueno, tal. claro. Quixera facer unha especie de manifestación máis xeral de como vexo eu o papel de Ramón Piñeiro. Creo que hai dúas etapas, o chamado piñeirismo. A finais dos anos 50, a chamada opción cultural frente á opción da resurrección do Partido Galeguista, e inmediatamente antes, no período da transición, como aquí moi ben se dixo, a opción da penetración galeguizadora en todos os partidos, que naturalmente foron de feito dúas liñas continuadas, pero que analíticamente podense escindir, podían non haber tido esta concatenación que de feito tuveron.
E entón isto o digo en homenaxe aos espectadores máis novos, que o mellor se lles fala moito de Suárez Núñez, de tales, non serían eses ciudadanos. Que eu si sei, pero como eu non participei nestas cousas, pois é máis fácil que se me ocurra este tipo de cousas. E desde logo, claro, quizá por de formación profesional. Eu non digo que afortunadamente fose así, ou infortunadamente, ou infelizmente, como digo os portugueses, infelizmente fose deste xeito. Nin estou tan certo do optimismo realmente optimista de Ceferino Díaz dicindo que xa para sempre aquí superamos certos riscos da convivencia civil. Pero o que sí é evidente que se estea de acordo ou non, esas posicións produciron feitos obxectivos meritorios. Pódese decir, home, o mellor se fose de outro modo, houbera sido a colleita máis favorable ou máis copiosa, pero produciron feitos, porque claro, hoxe non é por meterme con don Carlos Casares, bueno, hoxe Galaxia está ben, Grial, pues, está tamén ben, tal. Pero bueno, nestes anos non é nada insólito, pero primeiro, a persistencia, claro, que eso non é só mérito de don Ramón Piñeiro, senón de quen o continuaron. Nun país como o noso, onde as revistas non adoitan pasar do número 0, que ademais encima, para máis ridículo, empezamos polo 0 e non polo 1, como... Chegan o 2 a veces. Pero, entón, eso é un... E logo a galeguización dos partidos non nacionalistas tamén é unha evidencia. O que sí que é certo que nos chegamos aquí a que eso sí que é un dato objetivo da nosa particular historia política con unha serie de partidos de procedencia moi distinta que están apoiando unha serie de objetivos comuns, non? Eu recordo unha participación na chave de que Paulestia, que fora dirixente de, que se chama Escadico Esquerra, e entonces él comentaba que en el País Vasco non se conseguira un día nacional de Euskadi, que celebraran todos os partidos, por exemplo, que había versións diferenciadas, de conseguir, aínda que sea solo unha simboloxía común, nacionalistas con non nacionalistas, bueno, el valoraba o moito, e eu creo que... Eses son os antipiñeiros, tamén sin ningún ánimo pexorativo, é que é un exemplo moi bo. O País Vasco que é querer facer un país a partir dun partido. Un partido que ten a súa bandeira, é a do país, que ten a súa policía ou forza armada ou cousa así, isto está escrito hai moito tempo, e non un partido de corte totalita, que fai o país sobre a matriz do partido. En cambio, o de Piñeiro é ao revés. Vamos facer o país para que haxa pluralidade de partidos, pero unificados por uns mínimos, por o que nos decimos na nosa xerga un consenso fundamental. Sí, o partido está moi ben o que dis, porque efectivamente aquí é o partido que renuncia en todo o que ten para o país, entrega ao país, e iso é efectivamente estáse vendo que foi un beneficio para o país. Ademais é que Piñeiro, é dicir, nunca se confesou nacionalista, senón todo o contrario. Sí. Desde que leu a teoría do nacionalismo de Risco, a min contoume que o que o fascinou no libro de Risco foi o ben articulado que estaba e a defensa clarísima que facía do que se chamaban entonces os dereitos de Galicia. Eso gustoulle moito. Pero non lle gustou nada o que había de teoría da nacionalista de baixo. A Piñeiro gustoulle desde sempre o federalismo. Ele definíase de unha maneira moi